qué día tan bonito. Qué feo, tan gris, qué frescura, menos mal. Dio refrán da ascensión. Ah, é verdad, como é o refrán da ascensión. Se chove na ascensión, 40 días de agua, día así, non? Pois é o que nos espera. Por lo menos aquí. E Rivero? Rivero, vais a ir agora, estaba aquí Isaura. Moi boa, xa vedes o tempo fantástico que temos aquí. Non te gravei correndo, que era digno de sacar aquí no vídeo. Día de penitencia, non? Sí, bueno, De ascensión. xa acabamos de dicir que durante 40 días vai chover un sí ou un non. Un sí, un non. Sí. Porque así o refrán, non? Claro. Se chove na ascensión, 40 días, chove tamén o outro non, ou algo así, non sei. Mirade, o ceo. E preguntaredes vos por que estamos aquí tan soiños, Nieves, Alberto máis eu, porque hoxe é festivo en Santiago de Compostela. Día da Ascensión, entón, día festivo hoxe. Bueno, Alberto hoxe entón preparou iba a decir o discurso, o concurso. Podía ser tamén. Sabes que hai que poñer pista visual, non? Que vas poñer de pista? Sabía. Ni idea. Perdón. Vas preparala? É que temos, dende hai unhas semanas, pista visual no concurso, que sempre se encarga Alba de facer a pista visual, pero non la mira. Por que non escenifico agora? A No, pista? no, pero non é nun momento, ten que estar permanentemente posta, Ah. desde que presentamos o concurso, entendes? Entón, estes días hai moita xente que di non puiden ver a pista visual porque non fun capaz de entrar no streaming. Así que imos facer un tutorial con Xavier Picallo de como entrar no streaming e de lo ver a continuación. Pues aquí temos a Xavier Picallo que está na páxina, mira, aquí saúda. Gústame moito esa camiseta, Ah, que mola. Ten unhas cores moi bonitas. Estás na páxina da crtvega.gal e isto é o que topades. Claro, agora non son as 4, por iso non vai aparecer, pero normalmente o streaming estaría neses cadriños de aquí. Normalmente por aquí estaría o streaming. Simplemente en crtvega.gal aparecería aí un cadriño azul que pon mirar Radio Galega, Pincharíamos. pero ten que ser entre 4 e 7. Ok. Outra opción é radiogalega.gal ou dende aquí premer en RG, Aquí. aí, Premo. preme. Premado Entón, vai. xa arriba de todo, entre 4 e 7 aparecería un recadro que pon mira Radio Galega e aí dadeslle a play e tamén nos vedes. Son as dúas opcións. Pero agora, para que o teñades aínda máis claro, cando dean as 4, imos facelo. Pois aquí tedes, agora que xa dan máis das 4, páxina, e aquí tedes este recadriño. Mira Radio Galega. Dadeslle o play e xa funciona. Podedes facernos máis grandes e aí estamos. Aí estamos. Logo non digades que non vedes o streaming, E se ides aquí a Radio Galega, pois aínda máis visible. Agora veredes. Ves? Aí de grande sae, mira Radio Galega, e o mesmo premer aquí, e aí estaremos, aí estamos, eu gravando o ordenador, e Alberto bebendo auga. Grava a mesa E o cogote- porque a pista está na mesa. Ah, sí, a pista está na mesa, está saindo agora mesmo. No, no. Pista visual. Na mesa. Na mesa. No, no, pero eu xa digo que está en plano, incluso. Sí. Sí. Bueno, pero tú eres unha aventurera total, dicir que está en plano. Sí, sí. Porque non sabes, o sabes. Igual te arriscas demasiado, Cris. Ah, pero vamos a ver. Non fajades spoiler. Non fajades Bueno, spoiler. pois despedimos este vídeo de festivo, que foi un tutorial. Dixeres só un pouquiño. Sí. Non hai unha pista, hai dúas pistas na mesa. Vale? Non digo nada máis. Picouse porque Está ben. lle interpretei a E pista. a outra, Cris non sabe cal é. Picouse, Cris, picouse. Ata logo.